Buenas tardes a todos, muchas gracias por vir. Esta es la tercera conferencia del ciclo de conferencias de Honorio Brigantino 2014. Y el conferenciante es un hombre muy conocido, aquí, José Luis Mosquera Camba. José Luis Mosquera Camba es licenciado en Geografía e Historia por la Universidad de Santiago de Compostela. Es también doctor por la UNED con la tese titulada La presencia de la palabra en las artes plásticas en la primera mitad del siglo XX, calificada de sobresaliente cum laude. Es autor de diversos trabajos editados en revistas especializadas como Quintana, la Universidad de Santiago, la revista del Sino Galego, de la Consellería de Educación, o Honorio Brigantino, etc. Es autor también de libros de poesía en galego, algunos de los premiados, por ejemplo, A tensa calma da catapulta, publicado en 2003 por Edicións Positivas, Nadja Semua, publicado en 2008 por Espiral Mayor, premiado en 2007 no décimo certame de poesía del Concello de Carral, Amebas, editado en 2008 por Edicións Esquío, premiado en ese año con accesi do derradeiro certame Esquío de Poesía, e autor también de multitud de trabajos que con la técnica do collage pueden considerarse como poesía visual. E un deles verá a luz no vindeiro Anuario Brigantino, pero tamén os podemos ver en internet na web poesiagalega.org. El considerase por riba de todo profesor de secundaria e, efectivamente, desde 2007, un dos profesores do Instituto Francisco Aguiar de Betanzos. Pero se está aquí hoxe é porque forma parte dos investigadores do Anuario Brigantino. Non publica moito, é verdade, pero cando fai deixanos sempre traballos sorprendentes e mesmo emblemáticos. Por exemplo, no anuario de 1986 publicou o traballo Ricardo Núñez, Una vida para el cine, que foi base fundamental para outros e mesmo para xornadas de cine en Betanzos, Lugo, etc. No anuario de 1999 publica o escultor Ángel Ferrán, un Sísifo contemporáneo, sobre un dos máis importantes escultores españoles do século XX, autor, entre moitas outras obras, da famosa estatua de Don Quixote Sancho Panza da Plaza de España de Madrid. É casado coa betanceira María Lisa Ragleis. En o anuario 2012 publica Do Tag o Post-Graffiti, 25 anos de contracultura urbana en Betanzos, que por primeira vez analiza e estudia o fenómeno do graffiti visto desde a nosa realidade. Supoño daquela que este traballo terá algo moito que ver coa conferencia que hoxe impartirá e que ele titula Street Art Reflections. Con todos nós, José Luis Mosquera Camba. Bueno. Grazas por aplaudir, grazas pola presentación. Grazas por vir, porque hoxe ademais coincidía outra actividade aquí na vila e é unha lástima que se solapen, non hai moitísimas e é unha lástima que seguramente que habería xente que lle gustaría asistir a outras tamén. Agradezo o Anuario Brigantino e as institucións que o soportan por terme invitado e por prestarme sempre os seus espazos para colaborar. Agradezo neste caso as persoas que están aquí asistindo e que non están, pero que conformaron toda unha serie de material no entorno que me serviu a min de punto de partida para elaborar un traballo que foi o que saiu no anuario, neste último anuario, e que xustifica que eu este aquí e que estea falando ou que vai a falar de este tema chamado Street Art Reflexións. Quero centrar un pouquiño de que vai ir isto, porque ocurríaseme un pouco facer unha pregunta para empezar. Estou lendo unha novela que empeza explicando que é un MacGuffin. É unha novela de Vilamatas que fala sobre a documenta de Kassel, e esa novela comeza dicindo que un MacGuffin é un paquete que leva un individuo que viaxa nun tren no compartimento que hai enriba da súa cabeza e polo que lle pregunta outro individuo,
E ante a pregunta responde, é unha máquina para cazar leóns en Alemania. Pero se en Alemania non hai leóns, bueno, pois isto é un MacGuffin. Algún de aquí, que sei que sí, pero a pregunta é intencionada, vaise a dos 40 anos. Ben, ese é o meu aparato para cazar leóns en Alemania. Creo que levantaron a man, non contei así en concreto, pero a grosso modo, 6 persoas. Teredes que asumir que é surrealista que eu vai a falar de street art, tendo 50 anos e máis, e que de todos os que estamos aquí, que pensei que non iba a haber tantos, solamente 6 baixen de 40. Comenzo así porque creo que todo o mundo, eu incluído, temos perfectamente asumido que hai unha relación directa entre xuventude e street art, ¿no? E sin embargo vou falar eu desto e estades vos aquí para escoitarme e, bueno, gustaríanos a todos estar encadrados dentro de ese caixón que se chama xuventude. Xa sei que é máis de espírito que de idade, pero bueno. Ben, que é street art? A que se chama street art? Street art é un caixón desastre, e volvo a utilizar a palabra caixón. É o término que se emprega para calificar todo aquilo que non sabemos onde metelo e que se produce normalmente en espazos públicos. Como di a palabra traducindo ao inglés, é arte na rúa. Normalmente soemos aplicar outro término que soe estar máis extendido, que é o de graffiti. Pero desde que empezou a estudiarse con maior, vamos a decir, precisión todo este fenómeno, a terminoloxía foise tamén multiplicando, especializando e a chegarnos a todo este contexto supón aceptar esa especialización da xerga e intentar tamén aclarar un pouquiño entón que se esconde máis técnicamente detrás destas palabras. Graffiti e street art son aparentemente sinónimos, pero non o son, son cousas distintas. Street art, tal y como empregamos hoxendía, abarcaría todos os fenómenos, como dixen antes, de producción creativa, e despois espero que discutamos un poquinho deso, nas rúas, entre eses fenómenos o do graffiti. O graffiti probablemente é o máis visible de todos eles, ou polo menos durante moito tempo foi non. E dai que se estendera tamén como terminoloxía máis coñecida. Entón, poderíamos dicir, o graffiti forma parte do street art, pero o street art non é só o graffiti. Tamén hai outra acepción, e é separar graffiti e separar street art. Street art son todas as manifestacións que non son graffiti. De feito, aquí temos presentes hoxe grafiteiros, que grazas por vir, daba antes tamén, a mirande parte deles, polo menos dos que eu falei con eles, consideranse grafiteiros, non productores exactamente de street art. Moitos deles diferencian realmente o que é ser grafiteiro do que ser un artista da rúa que non é grafiteiro. A outra parte do título da conferencia é reflexións. E aí é onde quero facer unha aclaración un poquinho máis específica e extensa. Eu estou aquí conferenciando, insisto, por causa de ese traballo que se publicou no anuario, pero a conferencia non pretende ser unha repetición do traballo. O traballo do anuario era un estudo de toda esta producción, e vámoslo deixar así nese término, realizada no contorno, na contorna de Betanzos, desde hai moitísimos anos. Máis ou menos, rastrexábase de unha antigüidade de un movimento xa totalmente activo e constante duns 25 anos. Pero eu, como deso falei no traballo do anuario, hoxe pretendía facer reflexións sobre o street art, partindo do suposto de que, bueno, polo menos algúns de vos mirastedes ou lestedes o traballo, e damos por descontado que hai cousas que non ten sentido volver a repetir. E reflexións porque considero que, cando menos, dedicarlle uns minutos a pensar e a falar deste fenómeno suscita interrogantes, suscita, se cadra, posturas xa persoais, moitas delas predeterminadas e outras, pois non. Un pouquinho o que quería empregar era este espazo e este tempo para intentar provocar ese compartir, ese dialogar, ese entablar ese entablar
unha especie de coloquio tomando como punto de partida algúns apuntamentos que eu si vou facer. Entón, eses apuntamentos son evidentemente fragmentarios, non poden abordar todos os aspectos deste tema, son caprichosos, son, por lo tanto, partidistas, e deixarán de lado moitas outras parcelas que sei que existen, considerei tamén referirme a elas, pero tiña que concretar un pouquiño a intervención. Eso que estamos vendo aquí de fondo é un pouco a intención de manifestar con certa ironía pois a reacción que pode suscitar facer unha conferencia para xente adulta sobre esta cuestión. Isto está tomado de un estarcido, é dicir, con plantillas, nunha zona de Oza dos Ríos onde teñen un skatepark, ou tiñan, porque estaba todo desbaratado, non sei se o rehabilitaron, e un artista, vamos chamarles así a todas estas personas, que firma ali na barandilla como Nine e pono como stencil estarcido, pois vedes que reproduce, neste caso, fai a súa versión de unha obra xa clásica da historia da arte, que é o Berro, el Grito de Munch, de Eduard Munch. E como que quería era provocar no bon sentido da palabra, se é que hai algún bon sentido na palabra ou se é que hai mal sentido, vou empezar por isto, que sería para min outro MacGuffin. O feito de que esteamos falando de street art nun entorno que forma parte de un sistema institucional, por tanto, non somos o sistema, o street art está fora, está na rúa, débese en gran medida a personaxes como este que tens aquí na fotografía, do que vedes o nome aí abaixo. Trátase de un artista norteamericano, newyorkino, Keith Haring, que realizou basicamente a súa obra na década dos 80. Vale, él a principios dos 80 era un xoven de 20-22 anos, estaba estudando en escolas de arte en Nueva York e moi pronto empezou a intervir con accións na rúa e moi pronto, posto que foi moi rápida esa vivencia súa artística e a súa vida tamén, pasou a formar parte xa de unha élite, de un grupo privilexiado de personaxes que se movían dentro dun entorno, vamos a dicir, culturalmente distinguido, económicamente poderoso, e, bueno, de repente, alguén que pintaba na rúa con tizas, con rotrings, pasa a estar metido nas grandes galerías neoyorquinas a falar de cifras económicas para él e para nós, astronómicas, e de estar xa nos libros de historia da arte. O que facía este home era o que vedes detrás dele, o que vedes no seu propio corpo. Era basicamente monecos moi esquemáticos, utilizaba, bueno, utilizaba tamén a cor, pero moitas veces o branco e negro, e ese tipo de iconografía convertiuna nun signo identitario seu, nun estilo seu. O copyright Keith Haring está perfectamente identificado e viste de lo reproducido seguramente dúcias de veces. Logo volverei a isto porque acompañando nesa década este personaxe e tamén en Nueva York aparece isto outro, Jean-Michel Basquiat. Jean-Michel Basquiat ten unha, vamos a dicir, trayectoria parecida pero distinta a de Keith Haring. De feito, conviven, encontrase, comparten diálogos, comparten exposicións, pero as procedencias son diferentes e tamén notades que é diferente outra cousa. Basquiat era negro. Basquiat non estudiaba en escolas de arte. Basquiat era un rapaz de extracción máis ou menos humilde que por inclinación, vamos a dicir, vocacional de súa nai, desde pequeno tuvera certa conexión con ámbitos de exposicións artísticas, con certos libriños, pero realmente non tiña formación académica nin formación artística, e o que si tiña eran inclinacións e aptitudes innatas que o levaron a intervir nas rúas como un grafiteiro, pintando o primeiro que se lle ocurría. Pero moi pronto alguén se fixou nel e empezou a ser tamén introducido nos circuitos artísticos, empeza a conectar co sistema establecido. Neses circuitos artísticos, pois o que soi pasar, o azar, os caprichos de algún coleccionista, o exotismo que llevían a esta persoa, su negritude, a súa negritude, todo eso influiu
e de repente acabouse convertindo un pouco no enfán terrible da bohemia newyorkina, no mundo da arte. Moi pronto encontrou un padriño que obviamente tuvo un peso importante no que foi a súa trayectoria. Foi Andy Warhol. Andy Warhol, que era bueno, pois, o icono das décadas anteriores na arte americana, el pop art, todo o que ele significaba, convertiu nunha especie de delfín seu. E a partir dai, por un lado Keith Haring, por outro Basquiat, Basquiat que era o primeiro negro que realmente estaba sendo aclamado no ámbito elitista de ese New York económicamente, vamos a dicir, privilexiado, culturalmente sofisticado, pois era como un signo de que progresamos, que sin prexuízo desprexuizados, que non temos ningún tipo de problema racista nin de extracción social, aquí temos a Basquiat. O ano pasado aí tedes a Basquiat. Basquiat está enterrado desde o ano 88 con 28 anos de idade. 48 millóns de dólares pagáronse por esta obra de Basquiat nunha subasta en Christie's. Ben, por que empezo de novo, volvo a repetir, con este MacGuffin, Keith Haring, Basquiat, para falar de street art? Para mí foi un momento clave que, insisto, provocou que esteamos falando en Betanzos nunha sala do concello, personas que pasamos de determinada idade, sobre todo, de algo que facían rapaces nas rúas de Nueva York, por exemplo. E é que, caprichosamente, individuos que coleccionaban arte, vivían en ámbitos artísticos, decidiron nun momento determinado prestarlle atención ao que facían estas persoas nesa rúa. Tal é así que, como pasou noutras épocas de historia, serviu para que o sistema se apropiara de unha linguaxe, se apropiara de unhas formas de expresión, eso sí, seleccionando, e seleccionando tamén caprichosamente. Isto dio pé a que ese punto de inflexión marcara dous momentos diferentes. A partir de aí, o que se facía na rúa podía, evidentemente, aspirar a encontrar un lugar nos espazos que se consideraban apropiados para unha obra de arte. Non se trataba xa de unha arte de segunda fila, non tiña por que ser sempre unha arte de segunda fila. E con anterioridade á existencia de Haring e de Basquiat, eso realmente non existira. A arte da rúa era sempre arte da rúa. Había unha arte con maiúscula e unha arte con minúscula. Claro, a xente que practica arte na rúa non é tonta, obviamente, e aspiran tamén a encontrar un lugar donde se sean recoñecidos de tal forma que vivir do que lles gusta sexa posible, vale? Pero o sistema tampouco é tonto, deixa colar a uns poucos o suficientes para xustificarse e admitir que o sistema é transixente, que é tolerante, que é democrático, pero tampouco vai deixar pasar a todos. Entón, o que pasa antes de Haring e Basquiat é que o sistema atacaba este tipo de manifestacións con mandura. Ben, o sistema non deixa de atacalo con mandura e non deixa de traducir actividade creativa na rúa como acto vandálico. De feito, desde a Policía Municipal de Betanzos hasta os corpos de seguridade de calquer institución do Estado, esa na autonomía galega non, pero bueno, noutras, hasta a Policía Estatal e en calquer Estado, evidentemente miran as intervencións na rúa con ollos de corpos represivos. E hai ese punto de vista que sigue predominando. E desto é un pouco do que quero centrar eu os temas de reflexión que se derivan do que vou presentar agora. Obviamente, se queremos meter un producto que se xenera na rúa nun espazo que está considerado un templo da arte con mayúscula, temos que dignificar ese producto. Entón aparecemos os historiadores, que metemos todo eso en libros que son xa productos institucionalizados e académicos, e damos seriedade a ese ámbito. E bueno, eu fago a nivel moi humilde, moi de andar pola casa, pero eso existe a outros niveles evidentemente máis elevados. E entón empezamos a relacionar ese street art coa historia da arte en xeral. A fin de contas, a historia da arte empeza nas paredes. Nas paredes non das cidades, que non existían, pero nas paredes, ao fin do cabo. Entón, Altamira, Lescaut ou Chauvet, que xa non fomos máis para atrás, deixannos esas marcas
sempre se explicou o proceso de materialización da producción artística nesas covas como unha explicación a respostas do individuo para sobrevivir ante as necesidades, a caza, a reproducción, etc. Pero, imaxes como esta que vedes aí, a que responden? Encontrar unha Venus paleolítica e relacionala coa fertilidade é relativamente doado e, sobre todo, doado de asumir. Encontrar un animal reproducido, tendo en conta que tiñan que cazar para comer, é doado de explicar. Pero encontrar cousas como estas, a que responden? Que me cuiden las manos, que es con las que lanzo la piedra, que... Es decir, ben, eso mesmo podemos seguir vendo. No traballo que publiquei no anuario aparecen imaxes sacadas aquí en Betanzos, porque podes encontrar tamén así. Es decir, o estarcido da man, fixémolo todos algunha vez nun papel, pero síguese facendo nas rúas. Son marcas. Son marcas que evidentemente ninguén nos pode explicar no que se refire ás prehistóricas a que respondían. Podemos seguir sacándonos determinado tipo de deduccións, hipóteses. No caso das que viades antes tomadas en Bérgamo, sí, responden a unha criu, a un grupo que ten ese signo identitario, as mans, a man vermella, que a tomaron como referencia a unhas covas con pinturas próximas a Bérgamo, Valcamónica, e, bueno, pues encheron a cidade de Bérgamo por todos os sitios de palmadas vermellas. Si nos vamos a la Biblia, que es el libro de todos los libros, no Antigo Testamento, no libro do Éxodo, contásenos que Yahvé, Deus, dixo ya a Moisés, cando ainda estaban os hebreos en Egipto, que evidentemente recoñecía que os hebreos estaban xa fartos dos egipcios e como eran o pobo elixido, tiñan que tomar algunha medida para non seguir sendo ali vilipendiados e explotados, que marcara as portas das casas dos hebreos porque lle iba a dar unha lección aos egipcios, que colleran os animais, que fixeran sacrificios, que comeran todo o que eses animais lles proporcionaban e que co sangue dos animais pintaran os dinteis e os puntales dos marcos das portas. Eso é un debuxo sacado de internet que reproduce esas marcas e ao lado puxen outro en pequeniño porque o anxo da morte pasaría despois, deixaría totalmente intactas as vivendas e as familias hebreas e eliminaría todos os primoxénitos exipcios, incluído tamén os dos animales, etc. etc. Estamos falando de marcas, de sinalar espazos que se ven desde a rúa. Eso, obviamente, repetiuse na historia moitísimas veces. Aí tedes, desgraciadamente, outro deses modos de usar marcas nas paredes, nas ventás, en este caso, non fai falta que o explique, Berlín, 1938, Kristallnacht, a noite dos cristales rotos, todas estas historias. E entón, fixadevos, estamos falando xa de street art, pero de moitas máis cousas. Vale? Non é algo que apareza coa modernidade, que apareza con estes personaxes neoyorquinos, é algo que podemos atopar con distintas intencións, con distintas funcións, con distintas pretensións ao longo da historia da humanidade. Poño aquí algúns exemplos para apoyar, para justificar isto que estou dicindo. Cando se descubre en Pompeya e Herculano no século XVIII, todo o mundo queda fascinado pola importancia da conservación que mantiñan aquelas rúas, aquelas casas, aqueles templos, etc., etc. Pero unha cousa que chamou a atención rapidamente aos arqueólogos foi ver a cantidade de graffiti, porque así se lle chamou desgrafiar, non se referían a este tipo de significado que ten a palabra hoxe, este tipo de marcas, este tipo de elementos populares absolutamente libres que existían nos muros. Aí tedes un exemplo. Obviamente, eso non pasou desapercibido e aí tedes os Monty Python na súa vida de Brian facendo referencia xa a ese uso nesas épocas de esta técnica de emporcallar, entre comillas, os muros. Neste caso era para dicirles aos romanos que se largaran dali. E o Yankee Go Home, bueno, pues eso témolo aí. Os Monty Python fano en plan irónico, pero era unha realidade. Dicir, eso existiu sempre. Non deixou de existir na Idade Media. No traballo pasou Alfredo Erias cando eu publiquei unha fotografía feita por él de un posible graffiti na igrexa, creo que recordar que era de Santa María. Pero aí tedes, en Francia, na zona da Aquitania, hai unha rexión onde as igrexas de orixen románico están cheas de graffiti, tal e así que teñen incluso un museo nesa población, en Mersilí,
Hai un museo de graffiti que chaman antigo, que recolle imaxes, pero por centos, de todas as igrexas de esa comarca, con esceas, bueno, en relevo, con rascazo, etcétera, etcétera, espalladas por calquera ámbito dos muros, dos pilares, das bases dos pilares no interior. É dicir, é algo que se seguía producindo. Que significado, con que intención, por que ali existiu ese costume, esa tradición? Eu tampouco sei moito máis, pero sei que existía. Como non quero, porque teño que intentar controlar un pouquinho o tempo, nos anos 30 do século XX, curiosamente, inconexos, pero por alguna justificación tuvo que suceder, dous fotógrafos en Francia y en Nueva York, o sea, en París y en Nueva York, Brassai, digo así, y Helen Lewitt, resulta que quedaron fascinados por la cantidad de marcas, de signos, de trazos de tiza que había en las rúas, en las paredes, etc., y dedicáronse a fotografarlos. De feito, o producto de esas fotografías foi editado en libros, aí traio portadas de libros e sirven ademais de exemplo do que lles chamou a atención. E falaban de graffiti. Brassai titulou unos graffiti, o de Hewitt Lewis titulouse In the Street, é dicir, é o mesmo, a actuar sobre os espazos abertos, os espazos públicos, ou facer graffiti, nese momento tiña o mesmo significado. Ben, estamos falando dunha época na que o surrealismo, por exemplo, está en auxe, vale? É unha época anterior ao estalido da Segunda Guerra Mundial, é un movimento artístico de moda, e todas as teorías que se derivan das tesis freudianas e todo o surrealismo falando da liberación do inconsciente, do subconsciente, dos soños, do automatismo, evidentemente predisponía que houbera unha forma de mirar distinta e unha forma de intentar ver nas cousas que aparecían ante a vista que dotaba a eso que se vía de significados distintos. Eso non se perdeu. É dicir, vemos que vamos cargando ese remolque con producto, con material, que evidentemente está xenerando unha gran cantidad de enerxía que nun momento, máis tarde ou máis cedo, tiña que acabar reventando. Ese momento foi nos anos 60. Nos anos 60 é cando se produce en moitos lugares, pero o que máis repercusión vai ter é o escenario newyorkino, pero tamén o entorno, zonas como Filadelfia e outros lugares que logo nomearei aquí, van vivir unha especie de explosión brutal deste tipo de intervencións. Aí é donde se xesta o que hoxendía, producido nas rúas, recibe o nome de street art e, sobre todo, que recibe o nome de graffiti. É fundamentalmente isto. A mitoloxía bibliográfica sobre o tema soe asignar o nacemento á intervención de unha persona que coa súa asignatura iba marcando espazos por toda a vila de Nueva York. Bueno, como eso escaravellouse máis e máis e máis, a historia queda moi bonita así, eso existiu, pero existían tamén precedentes. O caso é que moi pronto o contorno social no que isto aparece manifesta a existencia de grandes urbes con problemas realmente gordos, con zonas moi diferenciadas desde o punto de vista das infraestructuras, das facilidades para sobrevivir nelas, do cabreo, do malestar, da, vamos a dicir, enerxía que estaba reprimida e que por algún lado tiña que botar fora toda esa falta de resposta a ese tipo de demandas que tiña moita población. Entón a xuventude máis impulsiva en todo isto pois sacou esa rabia mediante este tipo de actuacións. En principio, no entorno americano, no entorno neoyorquino, eran berros que se plasmaban de forma material, pois eso, con un tag, con unha firma que non, evidentemente nunca respondía ou casi nunca ao nome real. Soían ser sempre pois pseudónimos, dicir, alias, e moi pronto todo eso serviu tamén para marcar de novo territorios, territorios de bandas. Poñamos exemplos das Cascas, os da Ribeira, os doutro sitio, marcaban territorio. O feito de que esas bandas na década dos 60 disputaran pois presenza en determinados lugares, quixeran dominar visualmente eses lugares, xenerou tamén que
a cantidade de marcas que se produciron se multiplicara. E eso levou tamén a, vamos a dicir, disputas, retos, competencia. Esa competencia e eses retos moi pronto se plasmaron incluso na visibilidade desas marcas, e non había mellor maneira de facelas visibles que facelas viaxar nos trens, o metro, fundamentalmente, nestas grandes cidades. Por eso poño aquí esta imaxe. Pero incluso para isto, poderíamos irnos para atrás. Eso é un tren soviético, anos 20, Revolución Rusa, guerra do Exército Vermello contra a Rusia Blanca, vagóns que se pintaban de unha forma brutal para percorrer as longas extensións de vías de ferrocarril por esas chairas rusas, intentando visibilizar unha mensaxe neste caso política, pero que estaban facendo o mesmo que despois fixeron estes xóvenes anos máis tarde. Facer eso non era simplemente unha pose. Quen fai eso, faino por convicción, faino, vamos a dicir, porque é, en parte, a súa maneira de estar no mundo, e non lle se importa, con tal de poder estar no mundo a súa maneira, poñer en risco a súa vida. Son noticias prensa donde se nos fala de como os trens, mentras estaban realizando actos de pintura, esta xente arrollan, levan por diante as vidas destas persoas. Ben, todo isto convirtese evidentemente nun reclamo fabuloso para unha gran parte da xuventude, ou moita xuventude, ao longo de todo o planeta. Empezan a xurdir, evidentemente, igual que pasara na década dos 30 con Brassai ou con Hewitt Lewis, personas que lle prestan atención a este fenómeno, publicanse libros con fotografías, e un dos máis coñecidos é este de Henri Chalfant e Martha Cooper, Subway Art, a arte do metro, que se dedica a fotografar fundamentalmente as intervencións de grafiteiros nos trens. Este libro ten unha gran repercusión, e aquí reproduzo o que, de maneira, vamos a decir, moi altruista, me deixou escanear Xesús Fraga Gallito, que temos aquí presente hoxe na conferencia, que é un dos primeiros grafiteiros aquí na comarca. El, con outros dous amigos, formaron unha pandilla, unha crew, Crime Art Crew, que foi a que empezou a encher esta metrópole betanceira de este tipo de signos e metela nese mundo en paralelo, á mesma altura, ao mesmo nivel que aquela metrópole neoyorquina. Obviamente as diferencias eran insalvables, pero os xestos, a intención e a maneira de actuar e de responder era semellante. Aquí non hai metro, non hai trens, eles fixeron o mesmo donde puideron e donde lles pareceu oportuno. Ben, por que pasa eso aquí en Betanzos, periferia da periferia? Estamos falando de finales dos 80, tan relativamente pronto. Obviamente, empezamos a vivir tamén outro boom, o boom dos cambios veloces nos medios de comunicación. O cine xa existía, a televisión esténdese, todo eso evidentemente é tomado tamén como materia para películas, para series, para documentales. Eu hoxe poño aquí unhas imaxes de unha película que recordo ver aquí en Betanzos, no cine, en concreto, Capitol. Evidentemente, a película do ano 79, non creo que a estrenaran o mesmo ano, non puiden investigar eso, tampouco tuven maior interés, pero como moito supoño que había no ano 80, ou no ano 81. Titulábase The Warriors, que eran os guerreiros. Era unha historia de loita de bandas en Nueva York. E como vedes, nalgúnas imaxes que seleccionei, detrás deses warriors, deses guerreiros, é evidente que o contexto, a contorna, a cidade que se nos presenta, está de alguna maneira manifestamente intervida por todo eso que é a actuación sobre as paredes, sobre os edificios, e aí vedes incluso dentro das estacións de metro, dos vagóns de tren, etc. O tagueado era xa absolutamente brutal na cidade de Nueva York. Tamén a represión era absolutamente brutal, vale? Ben, e isto é unha fotografía que eu tomei hai uns meses na vila de Tui. Tratase de un vagón supostamente de metro, coa policía vixiando que non anden os, entre comillas, vándalos pintando. Por suposto, xa está todo pintado, pero iso é en Tui, donde tampouco hai metro nin vagóns. Quero contarvos con isto
e a reflexión que estou facendo é como se transmiten posicionamentos que podemos considerar empáticos e xeneracionales independentemente de que os contextos poidan resultarnos equiparables. Antes poñíamos un vagón que circulou compoñendo un tren polas chairas rusas na Revolución Rusa. Curiosamente, a Revolución Rusa produciuse en Rusia de maneira increíble. Todo o que ali se intentou poñer na práctica estaba pensado para zonas do mundo onde existira un desenvolvemento distinto que tiña Rusia, que era un país agrícola. Bueno, pois estas cousas son paradóxicas, pero pasan. En Betanzos falamos de street art, cando en realidade parece que é algo que tiña que ser producto solamente da resposta que se dira nas formas de vida brutales das cidades opresoras, con millóns de habitantes, con rúas ateigadas de tráfico, con metro, etc. etc. Ben, como o sistema vai asimilando, vai tragando, vai de alguna maneira un ten con ten aceptando eso, pois incluso se acaba vendo como algo que, bueno, pues non pasa nada, e eso tampouco lle gusta a esta xente.